Santiago. Estaba casada con don Antonio Quiroga, que foi mestre no noso colexio. Non atopamos parentes seus en Seixo, pero si sabemos que era dono onde se construíron o colexio, o campo de fútbol, o centro de saúde e a casa de Jairo, tamén Hugo e Andrés. Os terreos foron doados a cambio de que lle fixeran unha carretera ata a súa casa. Quedou cega con 15 anos. Casou con Antonio Quiroga, pero non tiveron fillos. Vivían en Santiago, pero pasaban grandes temporadas na súa casa da Torre. Os dous están enterrados no cemiterio de Santo Tomé de Piñeiro. No, mejor sigo andando, ¿eh? ¿Qué pasa? ¿Aaron, vas con él? Yo quiero